Noia acolle o primeiro Congreso Internacional de Criminalística Aplicada. Terá lugar do 19 ao 21 de outubro dentro dos actos do 850 aniversario da vila. Esta mañá foi presentado na Casa Consistorial. Noia acollerá do 19 ao 21 de outubro o primeiro Congreso Internacional de Criminalística Aplicada, que reunirá as máis destacadas figuras en investigación criminal do mundo académico, cultural, xurídico, xornalístico, pericial, policial, militar e forense, unha iniciativa incluída dentro dos actos do 850 aniversario da vila, e que foi presentado esta mañá polo alcalde Santiago Freire e a concelleira de Seguridade Cidadá Mariola López, acompañados polo director do Centro de Formación do Instituto Internacional de Criminalística Aplicada e do Gabinete Pericial de Impeval, Luis Salamancos, e o xefe do Departamento de Toxicoloxía e Medicina Legal Forense, do INICA, Antonio Busto. Estamos aquí para a presentación do primeiro Congreso Internacional de Criminalística Aplicada, Retos Actuales en Investigación Criminal, un congreso que terá lugar o venres día 19 de outubre e o sábado 20 de outubre. O lugar de celebración será no Coliseo Noela, e temos connosco hoxe para falarnos un pouco deste congreso a Luis Salamancos e a Antonio Busto. Santiago Freire amosou a súa satisfacción por ter en Noia un congreso destas características, compoñentes de primeiro nivel, que van a aportar moitos detalles sobre diversos aspectos da investigación criminalística e forense. O venres 19 de outubro está previsto a entrega de medallas ao mérito profesional e académico, que será no Coliseo Noela. Pero certo é que atopámonos ante un ano como é o 2018, no que conmemoramos o 850 aniversario da declaración de Noia como vila a través da Carta Pobra, e plantexamos, dende o inicio desta anualidade de 2018, levar a cabo unha serie de actividades e de eventos que sirviran para dar a coñecer a nosa vila, para facer unha promoción tanto no ámbito turístico como no ámbito cultural, e sobre todo que esa labor de promoción teña continuidade e difusión non só no ano 2018, sino nas anualidades seguintes. Por tanto, estamos moi agradecidos tanto a Antonio Busto como a Luis Salamancos porque tiveran a ben organizar este congreso contando con Noia como sede, tendo en conta que seguramente tiñan outras moitas propostas de organizar unha actividade deste calado. E aquí, como xa se dixo, pois vai haber ponentes de primeiro nivel en distintos ámbitos. Pola súa banda, Luis Salamancos adiantou que máis dun cento de persoas amosaron o seu interese por asistiren a este congreso, que será moi dinámico e que vai situar a Noia como referente do sector no panorama nacional. Non en van acudirán a cita profesionais procedentes de lugares como Andalucía, País Vasco ou Madrid, así como de distintos puntos da comunidade autónoma. De situar a Noia en el centro del panorama criminalístico, aprovechando estos 850 años de la conmemoración de la Carta Puebla, con la colaboración del excelentísimo Concello de Noia y de la Sociedad Recreativa Liceo. Vamos a traer a los primeros, a las primeras figuras en el campo de la criminalística. Muchos de ellos es la primera vez que pisan Galicia, y dentro de Galicia va a venir a Noia, ¿no? Uno de ellos es el coronel Pedro Baños, fue jefe de contrainteligencia del Ejército Europeo, es una de las máximas figuras en geoestrategia, es un asiduo de los medios de comunicación, muchos de los ponentes son un perfil muy mediático. Marimar Robledo es doctora en medicina legal y forense por la Universidad Complutense de Madrid, fue la que hizo la autopsia a la momia del general Prim, cambiando radicalmente lo que conocíamos en la historia. Antonio Busto realizou un breve repaso ao programa do primeiro congreso. Dará comezo o venres día 19 ás 8 no Coliseo Noela, co acto de apertura oficial e a solemne entrega de medallas ao mérito profesional e académico. Entre as persoas e entidades galardoadas atópase a Asociación Galega de Teroplasia Ósea Progresiva, ademais de integrantes dos corpos e forzas de seguridade e da xudicatura ou académicos, todos eles con perfis profesionais sobresaíntes. Estamos encantados de poder presentar el congreso, primer Congreso Internacional de Criminalística Aplicada aquí en Noia, que deseamos que tenga su continuidad en futuro y en próximos años, sobre todo porque creemos que Noia, desde el momento en el que está celebrando su 850 aniversario como de la Carta Fundacional de la Villa, era necesario dirigir nuestros esfuerzos en intentar
traer aquí este congreso, que creemos que nos puede hacer referentes en cuanto al tema de la criminalística, y es un tema que creo que es de interés general y nos gustaría sobre todo hacer hincapié en esto, ¿no? El congreso tiene una estructura de 3 días, en la cual el día 19, viernes 19 de octubre, haremos la presentación. A xornada do sábado día 20 será máis completa, con 7 conferencias sobre diversos aspectos da criminalística aplicada. Todas elas van se desenvolver nas instalacións da Sociedade Liceo de Noia de 9 a 2 e de 4 a 8 e media. As últimas intervencións realizaránse neste mesmo emplazamento durante a mañá do domingo día 21. Asistencias a actividades e de balde ata completar o aforo.